Bo día, pois nada, aquí estamos coa manobra de saída do barco do Desert Victory hoxe domingo 1 de novembro de 2015, día de Todos os Santos. Aquí vai saindo xa tras atracar onte. Pois hoxe aquí está a manobra de saída aquí do porto de Brens, na ría de Corcubión. Cabo Fisterra, Cabo de Sé, aí vai entrando para a ría de Corcubión, Castelo de Corcubión tamén, Praia de Quenxe. Aquí estamos co barco empezando a revirar xa. Siguen cos 3 remolcadores que me viñeron onte, o Gonzalo esa proa, Arucas fumeando aí á dereita e o Pau da Luz tirando de popa.